Pili, pero Pili, que faz aquí metida? Rocío, que vou facer? Veño de facer o exame práctico do coche. Xa remataches, e que tal? David, non? Que tal lle foi? Que tal o fixo? Bueno, hubo luces e sombras, pero bueno, aínda non vou avanzar nada e despois daremos o veredicto. Pili, Bueno, como Rocío, che foi? unha cousiña, non vou dicir nada de momento, pero quero saber, quen de todos vostedes, se agora se ten que examinar de teórico e de práctico, cantas fallarían? Ou suspenderían ou aprobarían? Falaches toda a razón. Bueno, aprobaría Pili o examen de conducir? Eso vámonos deixar para outro día. Esta tarde descubrímolo en xuntos. É a raíña da verbena galega e xa superou moitas probas. O seu reto de hoxe vai sobre 4 rodas. Abrochen os cintos. Será que en Pili de aprobar de novo o práctico de conducir? Verémolo en xuntos. É que a información que trae Pepe hoxe o programa Pili son uns audios que poderían dar un xiro de 180 grados a este culebrón. Pero ti sabe o que é, Rocío? Pois mira se forte, Pili, que Pepe non quiso darme moitos detalles. Pepe, como vos xornalista, discreto, para que non haxa ningún tipo de filtración, Dóname un momento, Sí, Rocío, que pasa, porque Pili? xa está outra vez Joselito e Renato aquí. Pero que queren agora? Aí está. Moi boa tarde. Vostedes outra vez aquí. Non tiña que facer. Minha criatura. A miña crianza, sí. Moi boa tarde, que tal? Moi ben. Para que interrompen o programa? Que querían? Eu primeiro queria dizer que é um prazer estar outra vez aqui juntos, todos juntos outra vez, porque é um privilégio para a minha criança estar aqui com ele. Para min é un placer estar contigo, Pili. Gracias. Que estás moi guapa. Não, mas queríamos dizer outra coisa. Qual é a minha câmara? O número 1. Não tenho, vale. Queríamos dizer que nós também temos uma exclusiva sobre o tema. Pero unha exclusiva de que? Do que estamos falando hoxe? Sim. É que ten que ver Escassi con vos? Mas nós conhecemos o Montacavalos de Escassi, esse mas Maria José. Hai un monte cabalo. Sempre. O ginete. E teñen unha exclusiva. E temos uma exclusiva que pode paralisar a Galícia inteira. Bueno, facemos Cavalos, que ben fixe, cavalos. Un momentiño, facemos unha cousa. Deixádesme un pouco ca intriga, que nos conte algo máis Pepe e logo contademo Eu vos. preferia dizer-te o oído e logo dissimular diante de todo o mundo. Oído? A ver, di aí. Sim, é assim. Eu não me vou cortar a hora de falar. Señores e señoras, vámonos deixar un pouco pa máis tarde, porque isto... Joselito, ti que queres, meu rei? É que nós coñecimos a Estásimo, mais o jinete non la Robert. Estásimo, quen é esta? Maria José Estácia, filho que Estácia. Nós queríamos dizer que miramos... Pero vos tiveste no Land Rover tamén. Estivemos no Land Rover. Quedamos luar solo, non? Pero queria dizer-te que vimos coisas estranhas, comprometidas entre o seu cavalo mais ele. Eu non vou dizer nada máis porque me votan daqui. No, pois de momento deixámoslo aí na intriga e máis tarde sígueme contando, vale? Perfecto, Pilar. Venga, se te vexen o programa. Gracias por vir outra vez, É unha dúbida que teño se Galicia non se está preparada para o que teñen que contar Eu que netos. sei, e trai o rapaz e trai a etiqueta do Nick, ainda non lle quitou. Bueno, non vos fixaste res. O devolve. Devolve, non, eu penso que son destes que o traen para casa e despois devolve no día siguiente. Bueno, increíble. Bueno, a ver se logo Renato e Joselito nos contan que viron Sabe Dios. ese día. Pili, que fermosa canción e que fermosa celebración a do Carme, que por certo estuvos vendo aquí na mesa, somos maioría de costa, Carmen, non? pero Rocío, permíteme que lle mande un biquiño enorme a todos os da Ajiño, porque é Ajiño, non é Aguiño, é Ajiño, en Ribeira, que hoxe a noite iba a estar eu cantando ali para todos eles, pero por inclemencias do tempo, que vai arrollar, fai unha ventolera terrible ali no Porto, pois non vai a ser. Pero estaremos no martes, o martes o día do Carmen, 16, ali estaremos co grupo
Tania Beiras é unha servidora. Supercita. Claro, que estou vendo as imaxes que nos enviaba Aitana esta mesma Mira mañá como dende o sopla. Grove. E a verdade é que impresionante, non? Este Que verán pena. que estamos tendo. Bueno, é fermosa canción. Maravilloso. E xa que temos hoxe o plató cheo de xente maravillosa, podíamos lle dar un aplauso tamén a todos os mariñeiros do mundo mundial, pero sobre todo aos galegos. Pero o plan que lle apetece, Pili, entendo que comprensible esa idade, non? Irse cos amigos a unha Cos casa. amigos, pero non me van a decir, eu tampouco diría, En que cala está, non? Pero tampouco vai a ser difícil porque, claro, ela leva seguridade. É moi fácil, Sí, de vez en cuando as localidades están cheas de xente veraneando, é fácil que alguén se vexa e diga... normal. Sí. O sea que eu creo que ao final vámonos a enterar. Mira, hoy sí, a mí me preocupa moito. Que modera. Sí, fomos a ti. No, pues a mí no, pero que decir, a miña preocupación toda é os escoltas. Ser vixiado todo o día. Ser vixiado Hombre, non é todo o fácil, día. Pones un avión e marchas por aí. Bueno, 5:20 da tarde. Xa con unha persona que asegura haber mantido relacións. Anda. Que ben lle viña unha leira de patacas para plantar. Madre mía. De momento non podo decir de que se trata, nin que me conta, pero sí é certo porque teño que... Son delicados, son audios moi delicados. É que non teño palabras, Manel, para a súa aparición. El estaba espídico. Ou se pasou co Alvariño, ou vos digo unha estaba cousa. espídico. Digo Digo eu. Vin o programa tamén, estaba na casa, estaba sorprendido. Además, eu xa sabía, non sei por que vos sorprendedes, eu xa me din conta que esa parella estaba rota. Sí. Porque a pasión con que comeu o churro con miña veciña, porque ainda encima cadrou, a do churro era miña veciña e esa muller enamora. Dice, esta parella está rota, está. sea, Mira é que que a mí- rompeu. é que a mí- Perdona, Sí, Rocío. Pero que quere outra vez Joselito e Renato? Pero outra vez. Eu que sei, Bueno, chica. claro, como claro. Pero que eles estiveron ali, é que eles estiveron ali no Land Rover esa Non poden noite. estar interrompindo así o programa cada 2 Bueno, por 3. Pero que agora é o momento da súa exclusiva, non, A ver, Pili? que queren? Porque ustedes estuveron no Land Rover. Estivemos no Rambo esse dia, xusto. Que viron? Que notaron? Notamos coisas estranhas, tijantes, um cavalo. O cabalo en donde? No programa. Parece que não podiam emitir. Mas meu filhinho, mira, escuta ele. Sí, eu estaba no programa de Land Rover, Pili, e o único que podía pensar é en ti. Pili, eu quero dicir hoxe aquí na TVG de Galicia que se queres ter unha cita comigo. Mas não. É um partidaço, Pili, já te digo eu. É como a mim. Usted é como Joao Simões. É assim não é nada ao lado minha. Pili, estiven entrenando un poquinho máis as pernas. Sí, no, sí. Xa se mira, non? Ten unhas pernas moi bonitas. Eu Moi também, bonitas. eu queria, qual é a minha câmara, eu sigo sem ter. Sim. Eu queria mandar-lhe uma mensagem à Eva Iglesias, que a conheci ali em Land Rover, e eu queria dizer-te que estivemos em primeira fila e faz uma lavoura estupenda como isso que eres, não sei que eres, é magnífico, de verdade, eres maravilhosa. Que é que? Eu queria dizer, É unha apresentadora. é uma apresentadora, atriz, o que ela queira, porque Exatamente. não. Eu queria dizer-lhe que tem uns olhos verdes, verdes creio que são, é uma risa que é caracterizada, que me encanta. Eu também me rio muito. E aqui também o micrófono Pilar, porque ainda vou dizer uma tonteria aqui. Bueno, gracias por contarnos a súa experiencia, que ao fin e ao caso non foi nada, porque ti tes algo que decir, Joselito. Eu o único que quero dicir é se me contestas a cita de hoxe. Sí, home, sí, pero hoxe non podo, que estou ocupada. Outro mes pa semana. Pili dixo sí, ben. Que non dixe nada, Rocío, que non dixe nada. Oi, que vai, este ven xa, Igual é unha cita, non teñas medo que igual é unha cita de negocios. Ai, por Dios, Rocío. Igual é de negocios, cita. Bueno, encántame porque nos estamos aquí de troula e mentres estou vendo a Pepe aí con dirección, Sí. traballando nesta exclusiva e aquí Renato e Joselito querendo irse con Pili de troula. Tamén queren cousas que exclusiva, pasan en xuntos, queren exclusiva Queren tamén. exclusiva tamén. Bueno, Os que non se poden emitir porque Non dá feito. Non lle chego a Diana. o equipo xurídico considera que Son privados. son privados e atentan contra a súa intimidade. Si é certo que aquí hai mensaxes e probas que, vincularían a Álvaro Muñoz Escasi con homes, que é o que el ata agora había negado e que a nós
Nos sorprende a pesar de que María Xosé Suárez o Benres, en o programa de Benres, reconoceu que Álvaro ya había pero a mí confesado. aquí quero pedir reaccións á mesa a esta pedazo de exclusiva que nos trae Pepe. Porque claro, unha cousa o que diga María José ou o que diga tal, pero a mí aquí o que me chama a atención é que el, que vai de liberal, bueno, pois non quera dicir as cousas como son. Non sei, como se vos queda o corpo despois de Pili, que opinas? Pa mí é un impresentable, así de claro. Mira, pode ir con homes, se lle apetece, pode ir con mulleres, pero se ten unha relación seria con María José, como é a que tiña, e se dedica a ir de flor en flor e eu fai o que lle dá a gana, pois non, hai que ter un pouco de respeto. Tampouco hai tanta, non vayamos tanto libertinaje, porque non é así a cousa. Manel, ti unhas como mareadas ves? así ben lle ven. Eu estou con Pili totalmente en verdadera hipócrita, porque se tens unha relación, sea con homes ou sea con mulleres, tens unha relación, tens que ter un respeto. Entón, a mí me parece que esta persona está moi folgada, é o que dicías ti, falle falta unha areira de patacas prepantadas ao raño, ao raño. Puri, Pois mira, tampouco te crees que me extraña moito vindo deste. Onte falando cunha persoa dicíame que era un home gamba. Un home gamba? Sí. É que é un home gamba? Que Non lle sei. quitas ya a cabeza e aproveitas o corpo. madre mía, é que non hai tregua neste é que está moi interesante o que estamos a falar, pero que hai un asunto que require da miña atención. Pili, mira quen está aquí. Pili, estás vendo? Caeume algo aquí debaixo. Pili, todo ben, mira quen temos por aquí. A David, moi boa tarde, David. Que temos que irnos a publicidade, pero que a volta, David, vai nos contar se Pili aprobou ou non o carné de conducir. Efectivamente, eso Ai, vou Dios contar. mío, ai, que pasaría. Nada, ímonos uns minutiños a publicidade e a volta resolvemos este misterio. Pili, como estás? Ata agora. E bailando, que nos gusta aquí, verdad, Pili? A este equipo. O que teño moi claro que a Renato non penso levar a bailar, porque, bueno... A Renato telos enamoradiños. Namoradiños. Sabes o que te propoño facer, Pili, agora? A ver, pois dime. que cociñemos un pouquiño, porque de seguiremos ir ali en directo. Son boas horas? De feito, podo adiantarles que o reto de xuntos vai ter lugar aí en Narón, co Pemento como protagonista. Que nos terá preparado Hilda? Pois xa veremos. De momento está aquí con nos Diego, que ele é chef Dali de Narón. Diego, moi boa tarde. Boa tarde. Pili, que che parece que nos ensinas un pouquiño Claro. como cociñar e como disfrutar desta propiedade, deste pemento? Do pemento do couto, non? Sí. Pimiento muy nutritivo, muy rico, tiene unas características muy particulares y bueno, tiene unas características que, por ejemplo, tiene una identificación geográfica protegida, solo se puede plantar en una zona de Ferrolterra, Cedeira, etcétera. Y después tiene unos... perdona. Non, que estaba vendo aí a imaxe, claro, o primeiro que me chama a atención é que eu vexo este pemento, que o diferencia do pemento de Padrón, por exemplo? É máis grande, non? Es más grande, pero no pica. Estos non pican. No pica. Anda, esta variedade non pica. No pica. Para saber, nunca un pimiento de couto tiene el rabo más grande que el fruto. Ah. Por ejemplo. Ajá, qué interesante. Y la IGP determina que el tamaño debe ser entre 4 y 8 centímetros máximo. Ajá. Vale? Que aquí, bueno, que por certo que ven ole, unha das, digamos, preparacións non máis típicas do pemento fritido. Frito, sí. Creo que nos vas a ensinar un pouquiño, Como ¿no? se friten? Sí. A ver, Teñen que cubrir o aceite? yo pienso que el aceite no tiene que ser muy abundante. Vale. Tiene que ser Ajá. aceite que los cubra un poco, pero no en exceso. Que la temperatura no sea muy alta. Pois ensínanos un pouquiño, Que la temperatura non sea moi que alta. aquí pileu cociniñas, Esta clase de pemento non coñecía, teño que recoñecer. Y Pero curioso, o de feito de que non piquen, que se sean doces. Y no echar muchos a la vez. Ah, vale. Entonces, Ilos botando a poucos. Sí. ¿Vale? Ajá. Entendo tamén que é importante con que aceite cociñemos, non? Porque ás veces, non, Pili, non sei se che pasou algunha vez de ir a comer Bueno, fora por aí. os pementos os cociñar con aceite de oliva sempre, Sí, non? yo creo que lo mejor es aceite de oliva 0,4. Está un dedo de aceite máis Sí, ou más o menos. menos, sí.
E canto tempo teñen que estar? No mucho, porque le vamos dando alguna vuelta hasta que veamos que la piel empieza un poco a ponerse como algo crujiente, un poquito blanquecina y está listo. Vale. Y para lo mejor es terminar y antes de secarlos echarle un poquito de sal gruesa para que se adhiera la sal al pimiento. Porque sácalos do aceite e sécalos. Sí. Para que pierdan el exceso de grasa. Ajá. Antes de removerlos en el papel es mejor echarles un poquito de sal gorda para que se adhiera al pimiento, para que al comerlo tenga el punto de sal perfecto. Perfecto. Bueno, de feito teño unha pinta estupenda. E claro, aquí hai máis cousiñas, que máis posibilidades nos dá culinarias este pimento? Bueno, pues mira, nosotros en Fame Canalla, en mi restaurante, hacemos cosas muy interesantes con este pimiento, ¿no? Porque estamos muy cerca de la zona del Couto, entonces nos gusta, cuando llega la temporada, tirar mucho del pimiento. Entonces os voy a preparar 2 tapas muy rapiditas. Ay, qué ben. Aquí hemos hecho un chutney de mango, pimiento de Couto y mostaza. ¿Chutney qué, perdón? Chutney es una confitura que es asiática con unos matices ácidos, esto que agrios. estamos viendo, Sí, ¿no? exacto. Vale. Ahora vamos a poner un poquito de picaña asada, ¿vale? Bueno, está su equipo diciendo, le vamos tupper despois. Nos como temos que seguir co programa, nos nunca comemos. Ni se vos ocurra. E agora... Deixade para nos despois, xente do equipo. Está me dicindo que non, como que non? Pois ten unha pinta estupenda e ademais isto na casa, a ver, o mellor é, claro, ir a un restaurante os que sabedes, pero que non parece algo difícil de facer, non? Mira que plato, que plato máis chulo. No tiene mucha complicación, O la sea, verdad. a base do propio pemento, pero feito aí en confitura, ca picaña e co pemento fritido por riba. Exactamente. Y ahora os voy a presentar una tapiña que estamos haciendo actualmente. Hemos hecho un requesón de queso galmesano, que es un queso gallego muy rico. Lo tenemos aquí. Sí. Tenemos una confitura de cereza y godello. ¡Anda! Riquísima. Bueno. Y ahora vamos a terminar con un gazpacho de pimiento do Couto, que le vamos a poner aquí alrededor. Tamén se pode facer en gazpacho. Sí, este nosotros lo pemento. hacemos en Fame Canalla, lo hacemos en gazpacho. Claro, entendo, Diego, que o bo deste producto, que como non pica, non? Claro, para todas estas cousiñas... Exactamente. Terminamos así y tenemos un plato maravilloso. Bueno, unha pinta estupenda. Sí. Ai, aquí, de paso, que estás? Hai que saber como están, pero vamos a ver. Unha cousa, digo, dende cando se está por de moda, digamos, estos pementos, que vou probar tamén? Ai, que rico, nena, proba isto. É que de momento vou probar este primeiro, porque Tanto sempre se fala dos de Padrón, pero dende cando se está por de moda este pemento? El pimiento do Couto lleva bastantes más años de lo que pensamos, lo que pasa que a nivel publicidad y marketing ha empezado en los últimos años. Sí es verdad que la zona geográfica que lo comprende ahora mismo se ha marcado hace poco y ahora es cuando está teniendo un poquito más de bombo. Pero el pimiento do Couto existe hace mucho tiempo ya. Está buenísimo e ademais, Pili, que esto de non ter a presión de se nos toco que pica, pues está ben tamén. Tamén. Y es muy bueno para enfermedades cardiovasculares. Hay estudios que dicen que es muy bueno para el Déixame ver, colesterol. a ver, tamén teño que probar. No, aquí probamos de todo. Sí. Claro, pues digo, moitas grazas por esta masterclass rápida. A verdade é que non me din conta, pero podíamos ter feito tío aí unha competición. Teño que decir que tiña mellor pinta os nosos, Pero que comían o rabo tamén, pero serás moi longo, o sea, non Como va a comer o rabo, muller, que tal? Tamén é verde. Todo vale, A todo ver, vale. si ao final, pero comeron moi lento, porque se ao final, É verdad, que se o comeron pemento lento. non pica, ti, este é un Hoxe reto. falamos de moitas clases de rabo, Rocío. Bueno, escasios, pementos. Aquí non lle gustan 5, non? Os amigos de Escasi. 6 e 3 minutos da tarde. Beso vos moi jijiji. É domingo. Hai que Pero unha falar cousa. Estamos verdes como pemento. Unha cousa. Sí, claro. Unha cousa. Non tedes curiosidade por saber se a nosa Pili aprobou o práctico de conducir. Teño unhas ganas. É un montón. Por eu estamos aquí con David, un aplauso, por favor, que é profe de autoescuela en Berta Miráns dende fai unha década. Que tal estás, David? Bueno, eu ben. Bueno, e ti, Pili? Eu, se queredes pasar a outro tema, non teño ningún problema, total. Bueno, lembro que Pili, por todos nós, someteuse a esa proba que ninguén queríamos pasar de novo, que é facer de novo o práctico de conducir. Teño que dicir que viña un pouco despistada, porque madruguei moito, acostei moi tarde Pili, esta a ver, noite, que tal che foi? Bueno, pudo ir mellor, verdad, David? Que Bueno. David ten moita paciencia. Bueno, sí, un poquinho mellor pudo ir, pero bueno, a verdade, Pasa que- bueno, o resultado eu creo que... Estaba un pouco dormida.
Ai, Dios mío, non podo máis. Imos velo agora. Sí, mira. A ver, David, que teño prisa, tío. Acabamos rápido con isto. Póñome xa para conducir ou como queres? Sí, pero espera, primeiro teño que facer unha pregunta que se fai antes das probas. Por exemplo, onde está o líquido de frenos? Moi boa pregunta. Este de aquí. No, este non é. No, eso é aceite. Vamos a conducir que é o que veño. Bueno, eso mismo. Cando se escaralla o coche, é volta, ya eres punto pelota. Moi ben. Ai, Pues bueno, falta o cinturón. ai, o cinto. Acomoda, sí. É verdad. Arrancas. Ai, espera, Ai, o freno de mano, freno freno de de mano. man, David, Veña. por Dios, pero tengo que coller mal o coche, Pili, fixestes unha cousa que non se pode facer. É que fixen? Metestes a man por dentro do volante. Ai, joder, espera, coño, que es que pensei que cruzaba a bella esa. Bueno, Cajo na señora. hai que ter cuidado ca xente maior. Vamos por aquí, David. Espera. Que Pili, foi? Que foi? Que isto é prohibido, muller. Non podes pasar. Está un cega. Como non ven nadie, se llevou, non? Efectivamente. Hai que poñer os intermitentes. Os claro. intermitentes, perfecto. Eu odio a xente que vai pola rotonda e non nos pon. Ui, Pili, Dios mío, Que foi? que collemos a glorieta do revés, Como muller. que do revés? Do Non revés. podo facer isto. No. Ai, Dios. Ten cuidado, Ai, Dios mío, Jesús. Menos mal que non viña nadie. Bueno, tampouco son perfectas. As Bueno. cosas como son. Aí outra vez, Pili, metestes a man por dentro, Ai, por Que non favor. pode ser, Pois pero eu non sei como fajo, tío, non me dou conta. Teño que aparcar. Home, pois claro que sí. Ese é o que peor se me dá, Está moi separado, Eu non vexo línea. Bueno, está un pouco borrada, pero está ben. Estou aprobada ou non? A ver, Pili, estarás aprobada, vale? Pero bueno, tens que estar un poquinho máis En atenta. carretera ben, pero bueno, eu sei que estou un pouco despistada hoxe, costeime moi tarde. As Efectivamente. cousas como son. Bueno. Anche Castillo. Pili, non foi tan mal unha rotondiña de nada. A ver, que non colle mal as rotondas pasa de que vez en cando. íbamos falando, entonces eu collí a rotonda por non era, pero bueno. Bueno, non foi tan mal, non, Non David? foi tan mal, bueno. a verdade é que non. Estamos aquí, enteiros os dous. Bueno, puxo sempre os intermitentes, tal, un poquinho un detalle a man por dentro e tal, pero bueno, todo, Nah, todo minucias, ben, minucias. todo ben. Ahora voume vengar, eu, No, é que a cousa non queda dicir, aí. Pili, que vinde comigo Sí, sí. porque había moita risa no plato. Sí, no, Pili. porque imagínate. Vin por aí a Padín, a Javi, jiji, jaja, que pasa? Que eles son Fernando Alonso ou que? Sí, por aí. Non sei, David, é que claro, a xente vense moi arriba. Que vos parece, David, se lle facemos un exame de conducir os nosos colaboradores que se estaban a rir tanto de Pili? unhas Javi preguntiñas vense polo moito menos, arriba, pois sí, Claro, porque non, ten lle carné. facemos aí un test, non? Pili, perdoa, que creo que Joselito e Renato queren falar contigo. Eu quería contarte unha cousa, Pili. Que foi? Unha anécdota A ver, que tuve eu a ver, que no pasou? exame práctico de conducir a semana pasada. Que che pasou? Eu levo conducindo toda a vida, mas olvidou-se-me sacar o carné cando era máis novo. E outro dia no exame práctico fun acelerar cá, fun chancletas como sempre, enganchou-se-me a chancleta no que ven sendo acelerador, aceleraba, e tuve que tirarme en marcha e o examinador quedou no coche e rebentou-se. Mas a mí eu creo que non... A chancla quedoulle ali. Mas aprovei, pero máis cara perdín a chancla direta e agora que ando descalzo. Eu non podo máis con esta xente. Mas, bueno, meu fillo O está... fillo está sacando o carné. Eu estou na autoescuela. Estás? Levo 10 anos na autoescuela. Que leva máis tempo matriculado na autoescola que na escola, é unha crianza... Pero bueno, xa vou mellorando, porque agora estou a 4 ou 5 preguntas solo, xa. E cando teña o carné levas a dar unha volta? Sí, pero estou a 4 ou 5 preguntas de fallalas todas. Pero bueno, pouquiño a pouquiño, Bueno, Pili, pues, eu douche moito ánimo Moitas grazas. E ti dalle fuerte. E ti tamén, verdade, espero que lle vean o coche. Eu te só sei que lle pego ben, eu pero lle veo casi todo. De nada. Moitas gracias, pola súa opinión. Que hai, Bueno, sí. Pili, madre mía, non podo con eles dous. Bueno, que como vos anunciábamos, imos a someter, bueno, máis ben David, aquí os nosos colaboradores que se estaban aí tan jijijeje, Sí. David, a un exame de conducir. Unhas preguntiñas así básicas
A ver que tal, rapaces, que tal tedes o carné de refrescao? A ver agora, moito la pero con Frulilili. Claro. Tico lleven o volante, Tico lleven o volante. Yo que tens que aprender. Eu collo por dentro e por fora, por los dos sitios. Non se pode Bueno, veña, David, dalle aí tico ya riendas desta clase, Bueno, porque aquí senón vai ser das mans a cousa. Bueno, a primeira pregunta. Veña, atención, rapaces. Que significa esta sinal? Primeiro de todo, teño que decir que esta sinal entrou en vigor o ano pasado. Sí. Sí. David, xa estamos facendo trampas? Entrou en vigor o ano pasado e, bueno... Orballo. Pero que opcións ten David? A pregunta. Deslumbramentos. Sí. B, visibilidade reducida. Sí. C, túnel de lavado. A ver, que levantou A ver, primeira o man? B. Padín. Eu, Creo porque Padín, co ¿no? cambio climático eso é orballo todo o día. Manel, non hagan trampas, xa empezamos. Bueno, A ver, Manel di Padín. cal. Cal dirías ti? A ver. Manel, levantaches ti a man. Si, Cal. se dixen orballo, que co cambio climático é todo onde hai orballo. orballo aí? Non é orballo. Nada, O sea, a ver. suspenso. O sea, Manel, diseches a B, non? A ver. Efectivamente. A ver. É correcta? É correcta, Ben. Bueno, Manel, resto da clase cero Bueno. de momento. Manel, Veña, cero. dámoslle a segunda, va. Veña, a Manel, segunda. cero. Pódese conducir con chancletas? Espera, a ver, as contestacións. A, sí, a non ser que interfira na condución. B, non, está prohibido. C, pero solo durante as fins de semana. Vale, Padín foi a primeira, Veña. va. a ver, esta foi moi polémica por aí. Eu creo que sí, a non ser que interfira na conducción. Opción Correcto. A. Correcto. Correcto. Moi ben. Pois eu tería dito que non, eu pensaba que non. Explico por qué. Ajá. Explico por qué. Porque se interfire na condución, se non está enganchada por detrás, se non che colle o tobillo, pois, bueno, pódese atrancar entre o pé e o chan do coche. Entón, pois, non vale así. Bueno, que cosas aprendemos. Veña, outra Veña, pregunta, va. terceira. É obligatorio o uso de cintos de seguridade nunha ambulancia? Uy. A, sí, sempre. B, só o conductor. C, sí, excepto en vías urbanas cando o vehículo circula en servicio de urxencia. Está difícil. Ninguén levanta man aquí? Penso que a... Venga, Puri, va. Puri di Sí, que sempre. Hai algunha máis? Eu diría C. A C, A ver, é que se vai na camilla que llevas poñer o cinto, a ver, o conductor ten que levalo, pero... A C é a correcta. Sea correcta, Sí, oh, Puri. excepto en vías urbanas cando o vehículo circula en servicio de urxencia. Non leo daqui la letra pequena. Bueno, pero no, pero Pero Puri... xa están cantando. Claro, que Puri é unha muller que toma seguridade ao volante. Entón, sí, sempre. Purisio, Claro que vai sí. coleccionando multas cada vez que vai Precaución, a amigos, Asapa. conductora. Veña, como se explican, Pili? Que de verdad. Son como anenos. Que sen competitivo, teña aquí. Veña, David, outra va. máis. E decir castigados pa parede. Bueno. Esta vai Veña, para este compañeiro. a ver quen leva a L de Xuntos, va. Veña, a L. Que significa esta sinal? A ver, Que sale aquí que atrás. sinal. A que sale aí atrás. Ollo, non me digades como me digan uns alumnos. Por aí é por onde vai o gas. No. Así non me digades, Ese é bueno. A, calzada con preferencia. Sí. B, paso a nivel. C, intersección perigosa. Vai aquí. A ver, vai aquí. Padín, Creo- Javi. No, eu creo que o A. Calzada con preferencia. Efectivamente. Anda, calzada moi con ben. preferencia. Teño carné. Pa que logo vai a Pilar a dicir que non. Oiche, Bueno, moi ben. menos mal que non A ver, utilicei como niño público, compañeiros, David, como vai a cousa? Porque aquí creo que hai empate agora mesmo, No, non? Manel cero. No. Acertou. No, acertou Eu no. estou lost agora Veña. mesmo, Pili. A ver, temos máis preguntas, David? Sí, unha máis, Pois ten. veña, facemos a do desempate e que desempate. alguén ten que levar a Vale. L aquí. Poden quedar por septiembre. Esta señal Veña, que va, está imos con en tantas zonas de Galicia no noso rural. Pois casi. Non había sinalizada así. Hai que cederlle o paso aos animais. A ver, Espera, opcións. opción. Sí, pero só se están cruzando. B, sí, sempre, porque é un paso de animais domésticos. C, non, os animais nunca teñen prioridade de paso. Eu.
Que levantou primeira man? Padín, ten que responder, entre nós. Esta era fácil. A ver. B. Sí, sempre, porque é un paso de animais domésticos. No. Efectivamente. Bueno, pois está claro quen foi a alumna máis avezada, non? Sí. É unha vaca, é un animal doméstico. Non sei, Home, eu no, só eu xa... tamén. A ver, non é David, salvaxe. ti a quen lle entregarías a ele de xunto? A Eso. Pili Pampín. Dale, Puri. Eu non quero esta No, responsabilidade. aquí claramente esta chica que acertou dúas. ¡A Rocío! É dicir que se nos vamos de vacacións a algún lado, conduce Levamos a Padín. Rocío. No, mellor que conduzca Pili. Eu confío en Padín. No, casi prefiro máis que eu conduzca Pili. Bueno, pois, compañeiros, moitas cousiñas e conceptos de conducción os que refrescamos con David. Moitísimas grazas de nada. por esta claseciña, verdad, Pili? Moitas gracias, de Que verdad. non Pola está paciencia. mal Pola paciencia. refrescar conceptos, que diría aquí Manquiña. Quiero ser artista, juntos, o protagonista. Con peles farrapos, con tal de ser trapos, de estrella sonrisa que fai suspirar. Juntos, quiero ser famoso, juntos, ser lo más hermoso. Pintar todo lunario sobre este escenario, pisar a diario alfombras de rosas. Juntos, Por favor, compréndeme, quiero ser artista. Pois estamos o noso xurado listo e preparado para vivir o noso concurso máis querido, nosos xuntos. Quero ser artista. Tania, Pili, Rubén, que tal, como estades? Con ganas, con moitas ganas. Estamos encantadísimos de estar aquí e de ver que talentazos veñen hoxe, porque claro, con Claro, o nivelazo que temos, xa nos pon medo. Isto non para de máis de subir. E esta tempada de máis que temos a nosa Pili percorréndose Galicia inteira buscando talento. De feito, Pili, temos aí varios concursantes que escolliches nalgún destos casting, non? Pois sí, xa levamos unha semaniña indo por aí de viaxe e a ver ca quen lle E que tal tocou está ese sendo día. a experiencia ca xente, Pili? Ben, maravilloso. O que pasa é que non nos acompaña moito tempo, pero polo demais... Xa é verdad. Non nos acompaña moito tempo porque, claro... Bueno, pero aínda así a nosa Pili con esa sombrilla aí de No, xuntos. sombrilla para que non me peje nin o sol nin a choiva. Aí descubrindo talento. De feito, imos a coñecer os nosos primeiros concursantes que Pili escolleu no casting de Pobra de Caramiñal. Eles son Caz Pobra, mirade. Hola, bonita, moi bo día. Moi bo día. Como te chamas? Anabela. Anabela. Eres de aquí, Anabela, da Póboa? No, de Vigo. Proposto desde Vigo. Sí. Gustaría che vir juntos? Sí, me encantaría, me encantaría. Too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers. Bueno. Anabela, eres moi noviña. Cantos anos tes? 15. 15. Gracias por vir, Anabela. Un bico para Vigo. Gracias, muchas gracias. Bueno, saben que ela, era Anabela, que por certo, xa isto, spoiler, entendo, Pili, que a veremos ose tamén aquí no nosos asuntos Quero ser artista, pero os que me acompañan, sabe, para os que pido un fortísimo aplauso, son os integrantes de Caz Pobra, os concursantes que Pili escolleu en Pobra de Caramiñal. Estou ahora mesmo con Enrique, que traballa con eles co Centro de Diversidade Funcional da Pobra, verdade? CAP, sí. O CAP. Bueno, contanos un pouco, que facedes neste centro? Ali facemos moitas cousas, de todo. Temos grandes proxectos, xa fixemos cousas en curtas, en teatro, en sombras. Estamos traballando moi forte, temos moitas curtas con moitos premios que as podedes ver no YouTube, no canal de YouTube. Ali veredes. Claro, que tedes un canle de YouTube para ver todas as actividades que facedes. Pili, que che conquistou destes rapaces que vemos aquí, que eles xa están en formación, eles queren xa actuar?
Pili, que te conquistou Pois deles? conquistoume que unha que viñeron moi animados, querían vir ao programa sí ou sí, traen unha composición propia, traen a composición que van a facer é propia, o seu baile, todo, eso para min ten un mérito increíble. Esa composición propia, Enrique, dixo un pasariño que agocha un mensaxe moi potente. Que queredes transmitir con esta canción que imos a escoitar agora? Transmitir moitas cousas, o sea, transmite moitas cousas. Por exemplo? Pois amor, tranquilidade, e que todos nos levemos ben neste mundo, o sea, que seamos todos iguales realmente, que teñan a todos por un igual. Un canto á diversidade Sí, a fermosísimo, diversidade, un rap maravilloso, Sí, sí, que pues, se vos parece, Enrique, colócate aí cos compañeiros. Xuntos queremos ser artistas. Claro que sí! Un aplauso moi forte, imos a velas. Oye, estamos aquí. Dejaos mamar. Camas todo cuello, oindo cantos de serea. Que promete que siga crendo, que confíes, que te entregues, que sigas comendo o seu cebo. Mordendo zuelos de ouro neste maremarum da vida. Síntome de Dios, síntome vencido, síntome excluído. Que pensas? Que non penso. Que pensas? Que non sinto. Que pensas? Que pensas? Que pensas que somos? Somos xente que sinte, que chora, que grita, que nunca se goza. Somos xente que mira para diante de frente no verde barreiras. Eu son o mar. E vos sois as rochas. Navegamos despacio pero sempre constante. Paso que paso faremos travesía. A tormenta, como tormenta sociedade. Por moitos horarios que parei, por Os troncos que estei. Afoguei, estive como boia flotando no mar. Daqui para lá, dala para aquí. A travesía que usei de rosas non foi. Pois doadas as cousas Non me puxeron. Tivemos que loitar, tivemos que sufrir ata conseguir superarte a ti. O meu timonel son eu. Eu decido, eu atraco no porto que queira. A diversidade é a miña bandeira. Buah. Buah, qué pasada. Non, por favor, Enrique, non vos vayades todavía. Jo, qué emocionante, Qué Estamos guai. aquí todos vibrando. Qué enerxía tende, rapaces, qué pasada. Bueno, xa sabedes que no programa agora o xurado vos contará que vos pareceu a actuación, pero que temos aí esas caixiñas que agochan puntos positivos, puntos negativos, hai un pase directo a final, e que antes de que o xurado nos diga que lle pareceu a actuación, temos que decidir se collemos unha caixa ou non. Se nos arriscamos ou non. Non sei se o pensastes antes de entrar. Ides a coller caixa? Moi ben, así me gusta, concursantes que arriscan. Como te chamas? Adrián. Pois Adrián, colla caixa que máis che guste, a ver se tes sorte. E temos aí, cantos pases directos saíron, Pili, no que levamos de tempada? Dous. Dous xa? Sí. Buah, pois a ver se tedes sorte, moi ben, Adrián, aí coa súa caixiña de palmeiras, a ver se lle dá sorte. E agora sí, querido xurado, que vos pareceu a actuación? Pois acabamos de ver que a diversidade non ten ningún impedimento para facer o que les queiran con esta composición que fixeron entre eles maravillosa. Queren decir que son iguales aos demais, que poden facelo. Eu só podo darvos a enhoraboa. Moitos parabéns. Tania? Noraboa, chicos, a verdade é que puxestes o plató patas para arriba, fixestesnos divertir moitísimo e ademais vervos a vos tamén divertirvos, para nós é o maior regalo que nos podedes facer, vir hoxe aquí e mostrarnos o voso talento, que sodes increíbles. Rubén. Eu primeiro de todo quero felicitar a Kat. He estado aí lendo un poquinho da vosa labor e creo que todos temos dereito a unha educación diversa e todos temos dereito a aprender. E logo tamén a Kat a sorte que ten de tervos a vos. Creo que facedes un grupo espectacular, creo que un rap é moi complicado e máis sendo tan picado entre varios, e o que máis me encantou foi o abrazo final que demostra que sodes un bo grupo e un bo equipo. Felicidades, chicos.
Estou completamente de acordo, Enrique e compañía. Creo que detrás do escenario agárdavos unha sorpresa ben fermosa, así quero pedivos que vayades para ali e logo, Adrián, que teñamos sorte ca caixiña, despois ca puntuación. Só puntos positivos, queremos os aquí xuntos. Un aplauso para Cat Pobra. Bueno, Soje Mi Crew puso este grupo de teis a bailar a todo plató. E quen está hoxe aquí xuntos con nós? Os seus fillos, ele danza, que tamén bailan. Isto é unha fantasía, xurado. Bueno, Alicia, como estás? Moi ben. Exerces hoxe de portavoz de todos, non? Sí. Pero cantos sodes, filla? Pois 13, pero no grupo enteiro 30. 30? Bueno, a ver, é unha cousa que xa non lembro moi ben. Quen empezou isto? Vos ou os vosos pais? Nos. Ah, eles copiaron, Pili. Eles viron aquí Sangue Nova e dixeron, imos alá, non? Bueno, o sea, que foron eles que animaron os pais. Sí. Fostes vos. Ai, que ben. Bueno, e agora hai unha certa así rivalidade entre vos e os vosos pais, en plan... Sí, contame iso, por favor. Pois, se chegamos as semifinais, pois competiríamos contra eles. Bueno, claro. Que melón acaba aquí Alicia de abrir, claro que sí, porque os vosos pais de feito tiveron hasta un duelo e superaron, o sea, que podedes estar aí a familia na final. O sea, que vides motivadísimos. Sí. Bueno, pues nada, pues veña, a vervos bailar. Un aplauso moi forte, ele danza. Judas, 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 ¡Qué pasada! Madre mía, vaya ritmazo estamos tendo hoxe no concurso, qué pasada. Bueno, antes de nada, que facemos coa caixa, rapaces? Non colledes caixa. Que seguros están das súas posibilidades por aquí, Pili? Tío, eu non queren caixa, eu estou de acordo con eles, é súa opción. Pero quero preguntarlle a ese chico que está aí no medio entre todas as mujeres. Amén. Como te chamas? Samuel. Samuel, como é traballar con tanta muller ao redor, amor? Debes acabar tu liño da cabeza, di a verdad. Un pouquiño, non? Normal. Teño que dicirvos que os vosos pais estuveron ben, pero comparado a vos, teñen moito que mellorar, Moito que mellorar. Parabéns, encantoume. ¡Qué energía, chicos, por favor! Pusestes nos patas para arriba aquí, encántame o voso look, o voso rollazo. E eu estou de acordo con Pili, os vosos pais, eu non sei, Noraboa. Como sería, ti imaginaste como sería unha final entre pais e fillos? Gustaríame velo, pero a ver que pasa. Eu tería moitas ganas de velo, Ai. E ademais, Pili, entendo que os pais
colleran o gustillo de bailar, porque tendo uns fillos así, eu tamén querría bailar. E logo, na cámara, a cousa quedou mellor que aquí, Uns planazos, unhas posicións, chicos, maravilloso. De videoclip total, Total, Rocío. Bueno, estaban aí detrás do escenario, creo que algún dos vosos pais, bailando aí con Padín, así que vos parece se vos reunides aí con eles, e moita sorte logo no veredicto, rapaces. Un aplauso para Ele Danza. Que de mensaxes importantes estamos escoitando esta tarde, rapaces, da música como un pouco vehículo, pois antes obviamos de romper barreiras, aquí escoitaba Izar como un vehículo para expresarse, Rubén. Creo que é moi necesario, además creo que a música, como ben dices, é un vehículo máis fácil de... Creo que é máis fácil deixarse. Que pasa, home? Que si cos pronomes cargos o diablos. Creo que o corazón vai ao ritmo da música e non pensas tanto o que dis. Totalmente. Creo que acompaña. É que logo importante transmitir, verdad? Sí, De transmitir claro. emocións, diso se trata, e creo que iso é o que nos vai a traer en bandexa Izar esta tarde. Un aplauso, como estás, Izar? Muy bien, gracias. Bueno, Sate, ¿estás nervioso? Estoy un poco nervioso porque no es lo mismo cantar una canción que es de otra persona que algo que es mío, de verdad. Unha composición túa, sentida, entendo. Sí. Pois nada, estamos desexando coñecela, así que escoitamos e logo charlamos un ratiño. Pues Parecece? muchas gracias. Veña, un aplauso para Izar. Estoy luchando por salir de aquí y no paro de darle mil vueltas a todo. Sé que mañana se va a intensificar. Me siento tan frágil como el cristal. Esta noche me desperté, sentía que me faltaba el aire. Tengo miedo de dejar de respirar. Toda esa angustia que más da. Tengo tanto miedo de que me mires a los ojos y descubras quién soy. Después de haber sido herido por el lobo, porque aún no sé quién soy. Todo aquello que me levantaba estaba interfiriendo en mi bienestar. Una voz que me hunde y otra que me intenta levantar. Tengo tanto miedo de que me mires a los ojos y descubras quién soy. Después de haber sido herido por el lobo.
concursantes que solo tendes minuto e medio para demostrar o que tendes que facer, por eso estabas pasando de tempo. E quero que todos os concursantes teñades as mesmas oportunidades. Claro que sí. Bueno, pero boa sinal que estiveras tan a gusto, non, Izar? Claro. Que como que se parou o tempo, estabas ti aí coa túa canción. Bueno, a ver que lle pareceu o xurado, pero primeiro teño que pedirche se queres escoller caixiña ou... Vale. Escojo caja. Veña, pois Izar vai a por unha caixiña. De momento, se non me fallan as contas, só un dos nosos concursantes rexeitou coller. O Izar, sí. Bueno, Izar, chamoume moita atención da túa historia que dis que eres home de poucas palabras, pero que a música che serve como vehículo para expresarte. Non sei se vos conmoveu a vos, xurado, esa actuación, esas palabras. Desde Ponferrada, con que viñeches ao programa? Con mi abuelo y con mis dos padres. Bueno, temos que decir que unha cámara pasou rapidamente por del lado do teu abuelo. Eres cagadiño teu abuelo. ¿Dónde está o abuelo? A ver. Que veña o abuelo, chama teu abuelo, que veña aí contigo, teu abuelo. Dille ao abuelo que veña, Santi. ¿Cómo se chama teu abuelo, Izar? Mi abuelo se llama Cesario. Cesario, pues claro que sí, Cesario. Por Dios, que veña aquí, espera que vou buscalo. Cesario, claro que sí, a presumir de neto, por suposto. Ven sen medo, que aquí como se estiveramos no salón da casa, Cesario. ¿Cómo estás? Vaya neto tes, ¿eh? Bueno, qué reencontro. ¿Cómo nos gusta un reencontro aquí, eh? Que tal, Cesario? Que opinas do que o teu neto sexa cantante? Que opinas? Bien. Gústache? Sí. Sí? Es que está emocionado, ¿eh? Non pode nin falar casi. Qué bonito, está emocionado. Queres decir algo, compañeros? Non é para menos. Claro que ese chavaba normal. Qué guapo saiu o rapaz, por certo, ¿eh? Salía el abuelo. Saiu a ti, ¿eh? Salía el abuelo. Pequeño. Sí, efectivamente. Aí na casa non lle faz hai conciertos os avós aí. Hombre, pues claro. Me ha roto todas las lámparas. Ai, a miña nai. Pero como fai para romper as lámparas? Do ben que canta, claro. Claro, como dalle aí tamén que estallan aí todas. Izar, ahora mismo estou te envexando un pouquiño, porque a min estou te envexando e finjo que moita xente te está envexando, porque como nos gustaría, e a min personalmente, pois ao mellor tamén vir aquí un día e cantar e estar aí vendo a miña avoa e decir, claro, xa non está con nós e decir, ai, pois a miña avoa estará orgullosa de min, porque que o teu avó ten unha cara de orgullo agora mesmo. É que estás sellicando as vaguas, Tania, que case choro eu aquí vendo esos dous, porque é unha maravilla. A min tamén estar aquí no plato con miña avoa. Bueno, Izar, só unha cousiña. Gústame moitísimo o teu estilismo, gústame moitísimo a túa composición e gústame que te expreses a través das letras das cancións, pero por poñerche un pero, para que o poidamos entender, a min faltoume vocalización. Estaba disfrutando coa melodía da canción, pero que non entendía moitas cousas que decías pola vocalización. Abre máis a boca, expresa mellor, vale? Para que todos poidamos entender o que estás dicindo, porque a letra parecíame moi fermosa, a composición tamén, só me faltou poder disfrutala un pouquiño máis, porque si vocalizabas mellor, vale? Por poñer unha puntualización, o resto gustoume moito. Por certo que mentres actuabas, Izar, estábamos vendo a Cesario, teu avó, pero que detrás do escenario tamén, vamos, villeches con toda a familia, o sea, que asuntos, non? Sí. É importante para ti que te apoyen, que se sintan orgullosos de ti. Sí. Bueno, mi abuelo es mi manager. Por si alguien... mi abuelo donde vaya... sea Barcelona, sea Madrid, mi abuelo siempre está allí. Qué bonito. Mi abuelo me sigue. Y bueno, mis padres pues igual. Son, pues... Pois cuida moito deles. Disfruto mentre cuida moito deles. Coidar este tesouro, como ben di Tania. Estánme chivando por aquí os compañeiros que tes aí no detrás do escenario, no backstage. Os teus pais tamén moi emocionados. Vendo este encontro, non me extraña, porque estamos nos aquí, pois eles tamén. Cesario, que un placer coñecerte. Nada, moita sorte, Izar, aí no veredicto. E ide aí a reunirvos o backstage. Vos parece? Un aplauso moi forte. Víamos antes o seu casting, Pobra foi, non? Pili, onde fichaches a Anabela, a concursante que vimos antes? Na proba do Caramiñal. Veña, pois sabemos antes o seu vídeo, imos a darlle a benvida aquí no plató de Xuntos. Anabela! A nosa derradeira concursante de hoxe, que tal, como estás? Moi bien. Ben, bueno.
Que tal se ven as cousas así? Porque a Pili xa coñeciches aí no casting. Estabas nerviosa ese día? Más o menos. Eu vina moi tranquila, aparte temos que agradecerlle porque ela tiña moitas ganas de vir ao Xuntos Quero Ser Artista, porque veu desde Vigo hasta a proba do Caramiñal para facer o casting. De propio para facer o casting, eh? E por qué? Por que tiñas así tantas ganas de vir? Porque me encanta cantar, es lo que más me gusta hacer. Gustaríache dedicarte a isto profesionalmente, o teu soño? Pues sí. Ai. Pues claro que sí. Buah. E que impresión che deu aquí o plató, as cámaras, non sei, isto impón ou... Es todo súper bonito, me encanta. Sí? Bueno, pois estamos desexando escoitarte aquí o noso compañeiro Pepe colocándoche o pé de micro. Que nos vas a cantar, por certo? Voy a cantar una canción de Malú que se llama Vuelvo a verte. Buah, esto vense temazo. Pois nada, Anabela, a disfrutalo. Un aplauso moi forte para ela. Se acabó, ya no hay más. Termino el dolor de molestar a esta boca que no aprende de una vida. He dejado de hablar al fantasma de la soledad. Y no entiendo, me dijiste que nada es eterno y solo queda subir otra montaña que también la pena se ahoga en esta playa. Y es que vuelvo a verte otra vez, vuelvo a respirar profundo y que se entere el mundo que de amor también se puede vivir, de amor se puede parar el tiempo. No puedo salir de aquí porque vuelvo a verte otra vez, vuelvo a respirar profundo y que se entere el mundo que no importa nada más. Vale. Buah. Madre mía, pero ese chorro de voz. Bueno, non me adianto que aquí os que teñen que opinar sobre a túa actuación e o xurado que estáis xa tomando notas. Eu o primeiro que che teño que preguntar é que facemos coa caixiña. Collemos caixa, non? Xa sabes que aí pode haber un pase directo para a final, que se agocha nunha desas caixas, puntos positivos, negativos. Que facemos? Collemos caixa ou non? Collemos caixa. Collemos caixa, veña, pois Anabela vai a por unha caixiña, a ver se hai sorte, que nesta tempada lembro que xa tivemos 2 pases directos. Venga, non podemos abrir o veredicto. Agora imos escoitar a ver que dio xurado que quedastes vos, que vos pasa, estades como petrificados. Anabela, cantos aniños teñas? 15. Vas a clases de canto, Anabela? No. Alucina, No, alucina. No, nunca dou unha clase de canto. Como é posible esta maravilla? Naceu xa. Ti sabes que hai xente que nace con don. Nace con don É con un ángel. Anabela teno, totalmente. Tes un don espectacular. A voz super colocada. Non fallaches unha nota. Estabas super afinada, que eu dixen, vai moi afinada nos graves. A ver, porque Malú é un artista que ten uns graves moi potentes, pero tamén ten uns agudos moi potentes. O cambio, a ver como é. Yo non teño nada que dicirche, miña reina, salvo que tes un acorde de voz, uns giros, Tes duende. Muchas gracias. E logo, ademais, Tania, de facelo así de increíble, teño que dicir que o que máis me gustou é que estabas totalmente no teu mundo. Os teus ollos estaban aí facendo chiribitas, estabas aí que pouco a pouco, a través deles, entrábamos no teu mundo e foi algo precioso, de verdade. Masia pura, Quero decirche que gracias por vir desde Vigo a proba do Caramiñal, porque mereceu a pena que estés aquí esta tarde. Muchísimas gracias. Pois forzo na vida, verdade, Piliña, sempre merece a pena. Con quen viñeches hoxe o programa? Viñen coa miña tía, os meus pais e os meus irmáns. Oh, que ben. Bueno, pois a ver se che dá moita sorte. Tamén aquí a ver que temos na caixiña.
Que che parece se te reúnes aí con eles detrás do escenario, lles das unha aperta a ver que lles pareceu a actuación? Sí? Veña, pois un aplauso moi forte. Pois só sabe o xurado, que estivo aí tomando notiñas ata o último momento. Teremos tamén a sorte das caixas. Sabedes aí os nosos concursantes con cara de circunstancias porque xoganse moito. Lembro, hoxe temos 4 concursantes nos nosos xuntos Quero Ser Artista. 2 deles van a pasar a gran semifinal previa a gran final desta cuarta tempada. Así que xa están todos listos. Imos camiño das 7 da tarde, querido xurado, comezamos, se vos parece, con Cat Pópara. Entendo que ides a puntualos. Sí, vamos a puntualos. Pois veña, imos alá. Chicos, noraboa unha vez máis pola vosa actuación. Antes, cando estaba desactuando, había unha chica aquí detrás das cámaras que estaba aí dándovos todo o voso apoio. Chámase Sarai, non? Sarai, sí. Sarai, que é a vosa profe. A nosa profesora. Bueno, queredes dicir algo a Sarai que estaba aí dándovos toda a súa forza? Bueno, decímoslo todos os días xa. Sí. Sí. En directo, para que os contemos todos. Cando entramos no CAP, decímolle o que queremos e o que nos axuda. Ai, que bonito. Estou mirando a ver se a beso. Vente con eles aquí, non? Venga, Sarai. Veña, claro que sí, Sarai, por favor. Vente aquí con eles. Claro, pasa. Esto como salón da casa. Vente aquí connosco, claro que sí. Porque así escoitas con eles a valoración. A ver que agochas a caixiña de Adrián. A ver, bueno, Tania, va, puntuación. Isto tamén forma parte de ti. Vale, tens que ver en isto. Vou vos a dar un 8 porque me encantou a vosa actuación. Noraboa, chicos. Un 8. Rubén. Xa o dixen antes, creo que a labor de Cat é super importante. Ademais de isto que fixeche de xose aquí no plató, creo que polo que estuven a ler facedes máis cousiñas. Non sei que pasará coa suma de todas as puntuacións, pero se vides máis adiante eu teño moitas ganas de veros máis. E se non, xa os verei por aí porque a verdade é que se pasa un rato fantástico vos ao lado, chicos. Tedes un 8 da miña parte, vale? Pili. Estades aquí por algo, porque a mí xa me encantastes o día que vos vin, ademais vimos moi seguros, traíades todo moi ben preparadiño, e tiñedes unha ilusión tan bonita por vir ao programa que un cantadísima vos abrín as portas e dixen que veñan pa xuntos. Eu esta tarde tamén 8, que vos parece? Moi ben. 24 puntazos do xurado. Eu agora vou aí aquí ao carón de Adrián, porque Adrián é o momento de abrir a caixa. A ver que temos aí. Eu espero que só queremos puntos positivos. Aquí no programa todo positivo. Pois mira, ti racha aí o papel como se fore un agasallo de Nadal ou algo. Mira. Ai, a ver, espérate que a ver se... Ai, moi ben. Ai, que eu poñome nerviosa sempre con isto. A ver, Adrián, imos ensinarlle a Galicia o que hai aí. Mira, doulle a voltiña. Pois malas novas, rapaces. -2. Bueno, 22 puntos. 22 puntiños. Non está mal, non está mal. Non imos mal. Tranquilidade, que queda todavía moito veredicto. Efectivamente, hai máis números como digno público. Tranquilidade. Veña, continuamos con Ele Danza. Alicia está aquí de portavoz. Tania. A verdade é que o vosso rollo gustoume moitísimo, o look, a enerxía que desprendéstedes, así que non vos podo dar outra nota que non sea esta, e o gallá, de verdade, o gallá, cheguedes a final, porque a min gustaríame de verdade ver aí a final de pais e fillos. Isto é como o partido este de fútbol que hai o día da feita, o día da festa de solteiro contra casados, pois igual. Un 9, chicos, que me gustou moito. 9 puntazos. Eu iba a empezar así como Tania, pero xa dixo ela, o fixeche de señal, non sei que, pero a mí es que Tania, unha boa gresca así entre familias, unha boa competición, súbeme o hype, teño ganas. Pero mira, vou a destacar cousas que me gustaron. Gustoume a idea moitísimo dos guantes, porque creo que favoreceu moitísimo os movimentos de brazos, que na cámara se veu moitísimo mellor as figuras que estivechedes a facer, e logo moitísima coordinación, exagerada esa coordinación, e repito, entendo que os pais cos fillos que sodes vos e que facedes tamén teñan ganas de seguir os pais os pasos dos fillos, o sea que non sei, a ver,
Que pasou? Que rollo, dixo eu que sei. Que non son os fillos os que siguen os pais siguen os Rubén, fillos. puntuación. Non sei o que digo, porque a nota ponme nerviosa a nota. Un 10. Un momento, porque Rubén estaba apelando todo o rato os pais que yo agora. Encántame. Que vos parece se lle pregunto, porque a ver, aquí no público ten que haber algún progenitor, non? Veña, vide conmigo, por favor, algún, ¿cómo te chamas? Desiré. Ti esa nai de Samuel. Veña, ven conmigo. Ah, de Samuel. Susto do que falaba antes Pili. Como dixeches Pili, ese home entre todas as mulleres, ¿no? Bendito que sea él entre todas las mujeres, sí. Bueno, lo cuidan, Sí, o ¿no? teñen como vamos. Bueno. Es el rey das nenas. Me imaginaba. Bueno, que vos parece este pique do que falaba Rubén aí entre pais, fillos? Mira, vea como se ríen aí detrás. Pois interesante. Eu teño ganas. De verdad que sí. ¿No estás así como un pouco asustada de decir, no, que nos ganan? Sí, pero bueno, eu intento que Samuel me enseñe a verse. Ese non todo queda na casa, non? Sí, non pasa nada. Sabes o que pasa? Que cando estuveron a semana pasada aquí os pais, dixeron que máis que nada fixeran ese baile porque querían unha xuntanza para salir, para tomar un café, para ir tomar unha Coca-Cola. E me parece que se dedican máis ir a tomar un café, a Coca-Cola, e os fillos notase cando botan horas aí, ensaya. Un 9 pola miña parte. 28 puntos, eles non colleron caixa, mira como se ríe Alicia. Esto cheira a duelo na gran final. Estás contenta? Bueno, estou contenta, moi contenta, pero bueno, o vamos a ter difícil, moi difícil. Aquí hai pique, maravilla. Bueno, moitas grazas. Bueno, que me gustan a min os piques familiares aquí xuntos. Bueno, imos con Izar. Xurado, Tania? Izar, un poquinho que che dixen antes, vale? Gustoume moitísimo, de feito, gustaríame volver a escoitala para volver a analizala mellor, porque eu vía que me estaba gustando a letra, pero falloume iso, vale? Si o poides corrixir é unha percepción miña de que me gustaría máis entender a letra. Polo resto gustoume moito, o teu look, a melodía, a sensibilidade coa que cantabas, notase que era unha composición propia e que saía do corazón, así que noraboa, eu esta tarde un 8. 8 puntos, Rubén. Eu creo que o proxecto de Izar está moi ben plantexado, encántame a estética del, encántame que ademais cante as súas propias cancións. Cancións que son desas para min que escoitas e queres volver a escoitar, como as boas películas, que as ves e hai detalles que se quedan aí que tes que volver a ver de novo para disfrutalas outra vez. Aínda así, como di Tania, quedouse cosas aí no tinteiro, xa que tes 7 puntiños da miña parte. 7 vale? puntos, Pili. Izar, eu un pouco máis do que din meus compañeiros. Na túa ficha vin que che costaba moitísimo expresarte con palabras e seguramente nesta canción que nos trouxeches hoxe, que é composición túa, seguro que describías un pouco que é o que sintes, o que che pasa ou o que che pasou. Lástima por ese problema de vocalización, non entenderche moi ben o que decías, porque houve partes en que eu sinceramente non me enterei do que estabas cantando. Tocas o teclado maravillosamente ben, pero como eu vexo que tamén eres un neno aínda, gracias a Deus, tes moita carreira por diante, ensaya na casa esa vocalización e todo será sobre todas. Eu esta tarde vou dar un 7 pola miña parte, vale? 7 puntos, 22 puntos, que pasada, porque estánme comentando que estás sendo rapaces un dos días coas puntuacións máis altas do que levamos de tempada o que dá, bueno, pues dá fe do nivelazo que temos. Bueno, querido, a ver que temos na caixiña. Esperemos que mellore esa puntuación que che deu o xurado. Bueno, not bad. Mais un! 23 puntos. Izar ponse en segunda posición. Así que, a falta de coñecer que di o xurado de Anabela, compañeiros, agora mesmo, que dous concursantes pasarían? Eledanza e Izar. Bueno, pois imos a ver que pasa con Anabela. Querido xurado, Tania? Pois con Anabela tiñamos dudas. Sí, non sei, eu non sei que vai a pasar, Pili. Tiñamos dudas porque... O seguides tendo claro? Sí. Sí. Sí, pero queremos decir a Anabela... Pero mira de que cariña ten, por queremos Dios, no me decir des a Anabela estos que nos devolva a caixa. Uf.
Non che vamos a deixar abrir esa caixa. Veña, Trae pa aquí a pois a min vai me dar un infarto un día neste programa. E que tedesme, eu non sei... É a primeira vez que o vamos a facer neste programa. Non sei que hai dentro da caixa. Abriremosla si queres ao final do programa, porque aquí non hai Trampa nin cartón, porque non sei o que hai dentro da caixa. Pero igual tampouco fai falta, non? Pero Abrila. tampouco fai falta abrila, pero vamos a abrila para decir o que hai dentro da caixa, non vai a... Veña, ábrela. Pili, a mí está desmeñada. Anabela, ti entendes algo? Bueno, pues aparte de que Anabela está llegáramos dos nervios. tampouco estaba nada mal. Estaba ben, Pero Pili, eu creo que lle vai a gustar máis. Creo que lle vamos a gustar máis. Vamos entre os tres. 1, 2, 3. 1, 2, 3, pase directo. Non o esperabas, Ten pase directo a final. Merecidísimo, Estás flipando, non? Sí. Buah! Pili, que sodes unha caixa de sorpresas. É que nos estábamos comentando que nos chocou moitísimo para 15 anos que ten non Sen ter ir a clases. non ter estudios de canto, ter ese control de voz en graves, agudos, e que todos lle saliron correctamente ben. Eso é de admirar. A esta nena naceu con un don e hai que aproveitala. Eu estou desexando volverte a escoitar xa. De verdad. Madre mía, noraboa. Bueno, algo? Contenta? Muchas gracias. Ai, esta muller é unha muller felixa. Bueno, reconto, compañeiros, Anabela pasa directamente a final. E temos 2 semifinalistas máis, non? Ou como vai isto? Contádeme, compañeiros. Ele danza e que máis? E Ízar, que non vexo nada. Señores, noraboa, grazas por vir a xuntos. Vémonos o próximo domingo. A vida é moito mellor. Guai, xuntos, ata a semana que ven. Para poder pedir, hay que perdonar para poder seguir. Recuerda que tenemos solo un viaje de ida, que hay que darle gracias siempre a la vida, chicos, como dice, con fuerza, a la vida, a la vida. Oye, ¿cómo? Abre tus ojos, mira.